37. 2016, sí. Sí, porque, sí, faltan 2 anos. Vamos para o 2004, sí. Dios, faltan 2 anos para os 40. Meca! Isto ben, isto me gusta. Sí, co contador. E os subtítulos, que se vexan os subtítulos, por favor. É que eu non... É que aparte do sonido é malísimo. Este gústame. Este sacaría yo. Se acabose, no. No, no, no. No, no. Que de verdad, sorry, no. Bueno, miña nai dixome un día Sí. que a vida era como unha viaxe en tren, non? Ujú. Tal. É que é mellor lugar para coller un tren que Lamas. Un día naces, como un sanguiño, plantante. Entonces tú empezas a crecer. Empezas a crecer. O sea, que se vexa o anterior, Claro. vale. Vale, entonces que pasa? Que xa hai algo que te diferencia. Como por exemplo, pois a igrexa de Santa María do Monte que ten a ala cuberta. Con respecto a outras iglesias é diferente. Pois o mismo pasa coas persoas. Cada un temos algo que nos fai diferente do resto. Ujú. Que pasa? Que chega a maioría de profundo. edad. Vale, que profundo. Chega a maioría de edad Que é o libertad. forgoselo. Claro, é libertad. Pois por aí deduceu, non é? É Sí, claro. libertad. Tú cos 18 anos xa sentes certo grado de autonomía para facer o que che dé a gana dentro dos teus posibles, xa sexa sola ou acompañada. Exacto. Entón tú vas facendo e desfacendo. Esa vaca é super libre. Está, bueno, no seu culmen de libertad. Vale, pero que pasa? Que vai pasando o tempo, entón chega un punto en que solo conservas gran parte do que fuches, como o castillo de Naraío, Ujú. que nunca vai ser como nos seus principios, pero bueno, aí está, conserva gran parte do que foi. Pois nos co paso do tempo igual. Ujú. Un pouco eso. Que pasa? Que morres, chica. Chega o teu fin e Como fanche unha todo, procesión. Pero nunca tan divertido A mí no, como... ¿tú crees que nos van a hacer unha procesión cando morramos? Porque sería moi guai. Alrededor da iglesia feita. Pero nunca tan graciosa como a do San Pipote de Bardaos. Ajá. Nunca será unha procesión así, pero bueno. Mm. Eu se puidera escoller un leito definitivo, pois home, eu igual escollería un como o do Pico de Ferreira. Non deste material de pedra, pero si que estuvera nunha altura, por que non? A min daríame vértigo. Eu casi prefiro estar nun baixo. Pois así é, aínda que, bueno, cabe a posibilidade tamén de que incluso co paso do tempo pois continúes manténdote intacta, como a árbore que plantou o abuelo en Iglesia Feita. Unha cousa así, Vale. sabes? En Igle. É un pouco esa filosofía, sabes? E están as 7 así. parroquias así. Sí. Entonces, a ver, tú que clip borras aquí? Un montón. Ten que durar 3 minutos como mínimo.